A rapazada da Escola Infantil de Meis quedará aquí no tempo que duren as obras de remodelación. Esa é a proposta definitiva xa validada pola Consellería de Política Social que evita que haxa que trasladar a actividade lectiva a outra instalación. Esta solución é a que levaron a cabo en outros concellos con unha situación similar, con unha casuística similar, e ademais nos indican que trasladar a Escola Infantil a outro local dos que lles ofertamos sería facer unha obra nova desde o principio. Eso, evidentemente se trata de bebés, hai que garantir a súa seguridade e habría que adaptar totalmente o local que se lle oferta a unha nova escola, e para un concello é inviable facer unha nova escola para provisional para logo arranxar a outra, non? A idea é desenvolver a reforma a prazos. Para iso o Concello ten que elaborar un plan de obra para poder sacar o contrato a licitación. Agora o Concello que ten que facer é mandar á Consellería ese plan de obra. Xa estamos traballando para enviálo o antes posible, e unha vez que se faga, se a Consellería nos dá o visto bo, se licitarán as obras e esperemos que empecen o antes posible para cando os nenos e nenas empecen o curso vindeiro para setembro, igual xa poidan estar iniciadas. O Goberno local xa lle explicou ás familias a nova situación, indicoulles que a reforma da escola se dividirá en dúas partes, o que implica tamén que as obras van durar máis. Evidentemente, isto vai a retrasar o período de execución, estaba en 6 meses, pero probablemente sexa 8 ou 9, pero bueno, eso sería un mal menor con todo o conlevaría outras solucións que serían inviables, non? Para nós esta é a solución viable. A alcaldesa, ademais, aproveita para lamentar a actitude do PP de Meis con este tema. O que lle quedou claro aos pais e ás nais é que o goberno do seu concello e a súa alcaldesa traballaron para buscarlle unha solución, e unha vez máis o que se amosou é que o Partido Popular trata ese dito, non, que decía Rajoy, non, cuanto peor mellor. Eles pensaban que índonos a nos mal que lle vai ir eles ben, e sin pensar que quen lle iría mal sería os veciños, non? E aquí pois o traballo se puxo enriba da mesa e a solución o puxo o goberno do Concello de Meis. O proxecto de reforma da Escola Infantil de Meis poderá executarse grazas a unha subvención da Deputación de Pontevedra que asumirá o 80% dos 400.000 euros que custará. O restante correrá a cargo do Concello.